Dentro destas iniciativas solidarias de apoio ao pobo ucraíno destaca tamén a do mozo ribeirense Rubén Lijó, coa súa furgoneta repleta principalmente de medicamentos e alimentos infantís, ten previsto poñer rumbo mañá á cidade de Leópolis. Nesta ocasión pedimos medicamentos como analgésicos, antiinflamatorios e comida para os pequenos, para os bebés. Principalmente pois papillas de cereales con miel, por exemplo, tamén potitos, e bueno, ese sería os produtos principales. Ademais da recollida de produtos de primeira necesidade, ten habilitada tamén un número de conta para poder colaborar. Se a xente quer donar económicamente a unha conta corrente que pusemos a disposición en Facebook, poden vela en CaixaBank, unha conta específica para isto, e axudaría tanto a correr cos gastos de viaxe como tamén ali a familias que vexamos que, bueno, pues que non teñen recursos ou necesitan eses 20 euros, 30 euros, 50 euros que poden solucionarlle moito en unhas circunstancias así, pois entregarlle un sobre a xente que nos vexamos e valoremos ali. Esta non é a primeira vez que este mozo ribeirense colabora cunha causa solidaria, xa que anteriormente estivo tamén en Lesbos, Siria e no Sáhara. Temos que agradecer porque sempre funcionou moi ben a ciudadanía, están demostrando unha gran humanidade con este tema, está moi sensible, a xente precisa de verdade alá, tanto esta iniciativa como outras moitas que hai, e a verdade é que estamos eternamente agradecidos por como se está volcando a xente. Fixamos un sondeo para ver a posibilidade de acollida aquí en Ribeira e a xente está ofrecendo as súas casas, as súas habitacións para traer xente de alá e darlles acollida aquí.